Ola, moi boas a todos outra vez. Mirade, continuando un pouco co tema da sujeción para micrófonos de pinza para instrumentos, xente me pregunta como fago para amplificar o pandeiro, e o que utilizo para amplificar o pandeiro é o mesmo que utilizo para o acordeón, pero bueno, vou facer dous vídeos, primeiro fago este para o pandeiro, para que vexades, e o sistema é este. Este que utilizo eu é unha U, vale? Con dous furos de métrica 3, vale? Que vai colocado deste xeito como vedes aquí, no pandeiro, vale? Este pandeiro ten esta parte que é de madeira. Sabedes que, aínda que tivera pel, como aquí, non pasaría nada. Podería ir igualmente, vale? Podería ir así, porque hai moitos que van trenzados por aquí, pero teñen unha parte, como esta, vale? Que se mira así a pel, e pode ir aí perfectamente. Facemos os furos aí, e amarraríamos esta O aí para sujetar a un micrófono de pinza, como vos vou ensinar agora. Isto depende un pouco do voso xeito de tocar o pandeiro. Eu poño aí, nese punto aí, porque, mirade, bueno, para que vexades que é fácil, como a pinza aí. Hai xente que os teño visto cun pegote de cinta aí para sujetalo, queda un pouco feo. Para min non é o mellor. Entón, bueno, esta solución eu penso que é a máis axeitada despois de darlle moitas voltas. E mirade, eu o coloco aí porque o coloco perto da man menos dominante, a outra vai máis no medio, e así me colle perfectamente todos os golpes. Vai nesta pel, podría ir na outra sin problema, damoslle a volta, iso vai xa para gustos, vale? Entón, nada, aquí tedes este sistema, por si vos interesa, contactade conmigo, vale? Ora vos presento o do acordeón no seguinte vídeo. Chao!